Eras tímido, eras sensible. Sensible, moi sensible. E despois tamén fostes un neno enfermo. Sí, aos 10 anos empezoume a doer a ingle. Entón leváronme ao mellor traumatólogo que había en Pontevedra, ao Sanatorio Domínguez. Sacaronme as radiografías e obviamente non me viron nada. Díxome que era do crecimiento, que non tiña nada. Sí. Pero a mí seguíame doendo e trouxome a mamá a Santiago Echeverri. Que era un médico. Era un médico, sí. Era un dos mellores traumatólogos que había en Galicia. E sacaronme as radiografías e díxome que non tiña nada, que iso era do crecimiento, que non se vía nada na radiografía. Anda. Que tiña o hueso perfecto. Sí. Pero a mí seguíame doendo. Sí. Entonces optaron por ingresarme no Sanatorio Marítimo de Oza, en Coruña. E ali deronlle co... Ali estuve 2 anos, hasta os 13 anos. 2 anos ingresado? 2 Sí, anos sí. ingresado, sí. 1 ano na cama, levantándome nada máis que para comer, en fin, para ir ao servicio e nada máis. Boca arriba, cas pernas separadas. E ao cabo do ano mandoume levantar o director, levanteime, empezamos xa a xogar ao fútbol, tiñamos colegio, en fin. Aos 13 anos deron alta. Sí. Ao darme de alta, por vim para a casa. Pero depois volvestes a Pero ingresar despois outra vez. mentime outra vez. Gustábame meterme na agua moito. Claro. E esas aguas están paradas. Son frías, heladas. E empezoume a doer outra vez a ingle. E volvín a retornar para a Coruña. Retornei para o sanatorio e estuve hasta os 16 anos. Ata os 16 anos ingresado. Hasta os 16 Pero entón aí xa anos, tiñas que ter un diagnóstico. Non tiña diagnóstico ningún. Tiñante ingresado e non sabían cal era a enfermedade. Non lle deron co mal. Non sabían o que tiña. Pero o que pasa é que Victoria está non lo contando así, que era un problema daquela, que estuvo ingresado, pero atención, que él aproveitou esa estancia para mocear no sanatorio. No sanatorio? Elo. No hospital? Sí, contanos, que isto interésanos. Sí. Como foi eso? Estuve ali 2 mozas. Pero que eran enfermeiras ou pacientes? Foron dúas. Unha era de unha chica de limpieza. Salíamos para a calle o día que tiñan libre elas, pois eu camuflábame, porque a extensión era grande, a extensión de terreno, e pasaba polo lado da vía do tren, polo lado da playa, pasábamos para a vía do tren, salíamos aos castros, e dali íbamos ao cine, collíamos o tranvía e íbamos... O que quere decir, Vittorio Marcial, é que escapaba do sanatorio ás agachadas para ir ver a moza, a limpiadora. Sí. Como escapaba? Cando libraba, iba con ela. É que escapabas de día máis de noite. De día, e de noite tamén. Saltaba a muralla e iba para as verbenas. Pero saltaba a muralla. Isto é como a canción de, non sei que, da muralla. Abre la muralla. Efectivamente, eso que estaba enfermo. Así que ti ingresado no hospital, os médicos pendentes de ti, e ti marchabas de noite de verbena. Sí, home, claro. Home, moito mal non tiñas, Vittorio. Deixaba na cama a almohada como se fora unha persona, tapaba a casábana... Bueno, público, mira o público, que claro, ríese porque non me extraña. Eu pensei que eso era un conto. Iso que era tímido. Pero non eras tímido, efectivamente. Eso non o fai unha persona que é tímido. Que de repente está ingresado no sanatorio, mete a almohada na cama, salta a muralla e vai detrás da limpieza. Pero vamos a ver, Vittorio. Deixaba en pijama, e levaba unha bolsa e deixaba nun bar. E iba para a verbena, para bailar con ela. Pero mira, Vittorio, o tímido de Vittorio, atención, que despois da limpiadora vai enamorouse dunha rianxeira, Jaime.